A área de Benestar, Saúde e Deporte ha de ser para os nosos universitarios, os nosos estudiantes, un centro deportivo en un sentido amplo, donde van a atopar en cada un dos tres campus instalacións deportivas, actividades deportivas e outros servizos, a posibilidade de que a xente este a gusto e participe dunha maneira activa e saudable. Por unha parte están as instalacións, por outra parte están as propias actividades deportivas ou saudables e por outra os servizos. Hai unha parte que é común, que son os pabillóns, que están nos tres campus, e as salas de cardiofitness nos campus de Vigo e Ourense. Temos pistas de atletismo, pistas de tenis e hai tamén unha piscina para uso da comunidade universitaria. Desde as típicas competicións de deportes de equipo e individuais ata actividades ao aire libre, rutas culturais, programas de actividades no medio acuático, de lecer en xeral, actividades vencelladas cos servicios de saúde, medicina de deporte, servicio de fisioterapia e tamén temos os nosos técnicos de sala para desenvolver programas personalizados de adestramento. Tedes tamén acceso ao abono Mover, con este abono podedes acceder ás salas de cardio fitness e tamén dispoñer dunha ampla gama de descontos. Temos o noso persoal nos pabillóns universitarios dos tres campus e nos servicios á comunidade para a parte administrativa. Recomendamos as nosas redes sociais buscando o concepto, a palabra Mover, en Instagram, en Facebook e en Twitter. Por suposto, seguindo tamén todo momento a nosa web, na nosa plataforma Campus Activo, podes consultar toda a oferta de actividade en cada momento, reservar a túa praza e, finalmente, efectuar o pagamento. Estaremos esperando por vos nos pabillóns polideportivos dos tres campus.